Minusválido. Non digas minusválido. En galego é incorrecto empregar esta expresión. Cando te queiras referir a unha persoa que ten unha eiva física ou mental, debes empregar o termo discapacitado ou persoa discapacitada. E por que se debe empregar este termo? Pois porque serve tamén para resaltar que estas persoas son capaces de facer cousas, pero de outro modo. En galego, minusvalía só se pode empregar para falar de economía, para indicar que algo perde valor, pero non para referirmonos á discapacidade. Hai termos que debemos desterrar, como inválido, anormal, deficiente... E aquí temos un punto de fricción co portugués, que adoita referirse a estas persoas como deficientes ou persoas con deficiencia. E iso en galego soa fatal. Dígocho eu!